Vamos. A ver, proba micro. Hola, sí. No, yo por ellos, a mí me da igual, yo no voy a grabar. Hola Mazo, moi boas de novo. Bueno, pois xa estamos cas pilas cargadas, con ganas, bueno, pois a verdade é que penso que despois de unha xornada sábado de competición a cal pois está dando para moito. Estamos a ver xa a montura que teño aquí a miñas espaldas, David Rosende, que bueno, máis conocido como a Carpin. Pois tamén algún sustiño tamén levou. Estamos a ver aquí con este espectacular buggy que a verdade é que, bueno, xa é o segundo aniño que fai as labores de coche cero e xa a puntiño está de empezar xa o primeiro dos participantes e vamos a ir acercándonos xa tamén a xunta a eles, podemos escoitalos. David, moi boas. Moi boas. Bueno, eu xa non sei como chamalo, pero catro pasadas quedaron para moito, non? Incluso esa terceira que tuveches aí un pequeno gran susto, non? Sí, esa terceira na que rompíamos unha correa de variador, vale, de arrastre, pero bueno, amañamos, cambiamos correa, quedounos aí a tapa rota, pero para poder terminar, era o noso propósito facer esta manga e quedar de coche cero na casa ben. O tramo consideramos que nesta última manga vin mirando bastante, algunha pedra por aí solta e tal, pero considero que aínda está para correr, aínda se pode mandar dúas pasadas máis. Catro pasadas quedaron para moito na xornada de hoxe sábado, impresionante, sobre todo despois desas dúas pasadas tras o paso do tractor cisterna, que tamén pois enchou o pavo o treito, facía un pouquiño de firme, pero tamén víamos que, bueno, incluso pois aí os primeiros participantes que iban aí en cabeza, pois lle pasaba a factura. Non chove, como se suele dicir, a gusto de todos, pero en resumen, estuvemos aquí no parque pechado, víamos como viñan os vehículos tiro, como estaban a facer as labores, as grúas e demais. Impresionante o labor que se está a facer durante todo o día, non, David? Sí, evidentemente, é moito de agradecer esta xente todo, como os coches de tiro e grúas que nos botan unha man ano tras ano. Eu considero que co tema do tramo nunca vai estar a gusto de todos, vale? Nas primeiras dúas mangas nos castigaba un pouquiño o polvo, despois se regou, na terceira manga a xente queixábase no salto de terra de que habría bastante auga bueno, pois consideramos de que o rego non foi efectivo, senón que se podía avanzar máis para que simplemente mollara o terreno, empezou bastante auga, pero bueno, o dito nunca vai estar a gusto de todos, pero bueno, ben, moi ben. Moito traballo, non, para chegar aquí. Moito traballo, cada ano costa máis, pero vese que polo menos a xente está contenta. É o Bueno, noso labor. Hai sí que quedar con eso, Carpi, que ao fin e ao cabo as vosas labores, sobre todo en todos e cada un dos membros que formades a escudería Sampaio, vese que estades traballando de arreo os 365 días do ano. Remata esta cuarta edición, pero seguro que aquí xa se estará pensando na quinta, igual despois en frío, teránse reunións, pero eu quédome cunha nota moi importante, é que non está mal que as comparacións son odiosas, pero o falábamos contigo a mañá sodes un grupo de xente, ao final as cousas van a votación, e o que se decida a maioría é o que se fai, así é como se debe de traballar, non? Sí, consideramos que sempre non se pon ou se propón alguén por un e se di porque apetecería isto vámoslo facer así andando, no. Sempre hai unha votación, sempre se elige dunha maneira ou de outra como solucionar ou como facer a mellor carreira. Non sempre está a gusto, uns a favor, outros en contra, pero é sempre respetable, sempre respetable. O Copi que? Compañía de faenas, non? Sí, o Copi é compañía solo de faena, Carliños é de faena. Pero, bueno, vexo que hoxe disfrutou, non, moitísimo, que polo menos marcha contento. Bueno, pois chegados hasta aquí, Carpi, gran traballo en labores de coche cero, pero eu sei que aquí non termina ni moito menos. Indistintamente, sobre todo en esta cuarta edición do Rally Mix da Sidra, saber que a día de mañá, domingo, non hai competición, hai que vir a recoller. Eso en ámbito organizativo tamén, cada un ten o que ver desde ese punto de vista e hai que reseñalo, non? Evidentemente, a festa acaba hoxe aquí, pero este día de festa que leva moitísimo tempo conseguilo, mañán hai outro propósito de día que toca volver a organizar, volver a recoller, que non chega solo mañán. Ora aquí súmanse series días da semana que uns podemos, outros non, imos atando cabos, pero bueno, para volver todo outra vez que desto que vedes, volver outra vez á normalidade, que como, bueno, como botamos unha semana montando, botamos 3 días casi recollendo. Bueno, Carpi, pois chegados hasta aquí, moitas gracias polo que levas feito. A verdade é que nós aquí pois estamos como na casa. Sempre temos un gran trato por parte desta escudería, da escudería Sampaio. Xa deixamos que xa en breve xa te vas a meter aquí dentro e xa en breve xa Pisco xa ten que estar a punto. 6:15 en punto salía ahora a última manga, en nada, Pisco ás 24 debería estar aquí máis ou menos, 5 minutos debe andar por aquí. Vamos a empezar a organizar un poquiño outra vez o que é o parque cerrado, e bueno, ver, ahora é cando estudias ti ca xente, que lle pareceu a un, a outro, que é o que opinan, e bueno, o dito, o día, vexo que nos axudou, moitísimo foi o terreno polo tema do polvo, que eu é a única causa que vexo así algo justificada, e nada, ir aprendendo, cada vez tes que ir aprendendo máis. Gracias. A vos, a vos. Bueno, pois xa vemos, Mato, que, bueno, pois despois destas catro pasadas, a cal, pois xa en breves, como falábamos con David Rosende, Carpi, agora pois por medio do noso compañeiro Luis de Barracuda Racing 360 poñémoslle tamén imaxen, vemos que, bueno, pois o rostro é o reflexo da alma, aquí pois termina para a fase do vehículo cero este espectacular buggy no cal pois David Rosende, que bueno, en edicións anteriores piloto estradense, piloto pois que disputou distintas probas tamén na probas de montaña, con monturas como Carcross de la Base, disputou tamén probas do Rally Mix da Sidra, pero cando pois estaba ubicado no río fluvial, cando estaba na outra ubicación, e aquí pois xa podemos escoitar as súas declaracións, e bueno, chegados hasta aquí, pois xa como dicimos, a puntiño xa están pois a chegar os primeiros participantes a este parque pechado, e hai que ver, Mato, que dou para moito estas catro mangas, ocorreu de todo, estábamos a falar incluso con Javier Ramilo aquí antes de empezar pois a retransmisión desta cuarta e última manga que poñerá o colofón, valga a redundancia, a cuarta edición do Rally Mix da Sidra, e a que a verdade é que veremos o que nos depara, pero vai a ter moito que desgranar aínda. Queremos facer chegar, e que é impresionante porque eu falaba aquí con Javier Ramilo hai escasos momentiños antes de dar paso a esta cuarta e última manga, que era realmente impresionante indistintamente da monta de neumáticos, cando tiña un percance un, despois tiña o outro, ou Sergio Fernández, ou el, ou Pisco, e a verdade é que aínda así é todo, porque despois víamos vídeos, incluso pois Pisco estábame pois enseñando parte dos errares que tuvo e demais. Pois estamos a ver o que ti estás a comentar, diferencias moi escasas, unha cuarta manga na cal pois Javier Ramilo xa me dixo, no, aquí non se vai a agardar nada, aquí que sea o que Dios queira e veremos, a verdade que vai a ser pois moi emocionante, ante todo, sobre todo, pois tamén facer ese chamamento ao bo comportamento civil de todos e cada un dos achegados aquí a disputar a proba, porque tamén parece ser que os membros da organización, neste caso da escudería Sampaio, que non tuveron queixa, nada máis que tuveron que entrar ao treito, vehículos de rescate, vehículos tiro, despois as grúas para poder Aí esas vallas pódense quitar, eh. Saca unha valla desas. Pois xa o temos aquí, a verdade é que xa en escasos momentiños vámolo a poder escoitar, e a verdade é que aquí agora mesmo eu sabía que os tempos de Pisco estaban a ser moi bons aínda con todos os contratempos que estaba a ter. Estámolo a ver xa aquí e vamos xa coas declaracións del, que xa en vivo, en directo, e estamos a escoitar a súa montura. Pisco, moi boas de novo, cuarta manga, 7:55. ¡Vamos! 7:55. Eso quer dicir que son 5 segundos que melloraches o mellor tempo ata de agora, que era de Cobas. Sabías que o podías facer porque cando falaba contigo tiñas eses intervalos entre 8 e 8:10, tiñas eses contratempos, víamos os vídeos, pero chegados hasta aquí, eu creo que é un tempo moi bo para loitar pola victoria. Esperemos que sí. Eu sabía que algo tiña, pero bueno, iba con prudencia porque tampouco quería liala, claro. Bueno, xa nas outras as liei un pouco e non quería volver a liala. Pero bueno, xa era o que nos faltaba por oír, que ibas con prudencia. Un pouco sí, un pouco sí. Bueno, de feito non salto nos saltos polo tema que me pasara o ano pasado da espalda. Teño que frenar moitísimo, xa estou perdendo un segundo. Dous segundos debo perdelo nos dous saltos, pero bueno. Contento e acabamos, que é o importante. Pois veremos o que dá de sí. Estou escoitando ao meu compañeiro Luis Mato. A verdade é que é o que che dicía, distintos contratempos que tiñades entre ti, Javier Ramilo, Sergio Fernández, e que ao final que estabades nun pano de segundos, eso dicía moito, aínda con había ese margen de error, por así dicilo. Sí, eu sabía que sí, na manga anterior mollaron moito e claro, eu son o primeiro, as apuradas de frenada resbalábame moito, tiña que ir con moita prudencia, non había tracción, xa as rodas non agarran o que teñen que agarrar e aínda por encima había esa humedad a maiores, e penalicei bastante, pero bueno. Bueno, pois vamos a esperar a que veñan Javier Ramírez e demais, xa veñen os outros participantes. Enhoraboa xa polo título da MRF. Moitas gracias. Veña. Pois vamos a dicirllo. Correcto, pois vamos a transmitirllo xa a Chairo, que o temos por aquí, vamos a falar con el. Repíteme, por favor, compañeiro. Chairo, moi boas, cuarta manga, 8:31. Bueno, a verdad que fun conservando os tempos todo o día, aí mantúveme co 8:30, enamoreime del. Ahora vin contento porque o tramo estaba un poquiño máis roto, non é que estuvera moi roto, pero mantúveme aí logo pola pinta. Bueno, pola túa parte, valoración desta cuarta edición do Rally Mix da Sidra. Bueno, pois pola miña parte, a verdad que tuvo un transcurso de carreira fabuloso, o trazado moi ben señalizado, a xente, a verdad que toda moi ben colocada, E, bueno, sempre se escapa algunha cousiña, pero da miña parte estaba todo perfectamente. Enhoraboa. Nada, gracias. As palabras de Chairo, a verdade é que, bueno, decir por parte del a constancia, 8:30 durante as catro mangas, iso di moito dun piloto, a verdade é que esa constancia sin cometer errores e ter unha constancia de cronos. Damián Mateo, cronomato, por favor. Pois vamos a ver o que nos di Damián, 8:35, valoración. Bueno, pois empezamos o rally ca primeira pasada ben. Despois na segunda pinchamos xa ao principio do tramo, pois pasamos todo o tramo pinchados. Despois na terceira, nunha curva, pois fomos a unha cuneta, ca mala suerte de que non había nadie por alí, que non nos puidera sacar. Entonces nada, ahora esta última pasada, a pasalo ben e disfrutar. Enhoraboa. Moitas gracias. Pois aí tiñamos a valoración de Damián. Vamos. Pois vamos xa con el, témolo aquí, vamos xa a comentar o tempo. Temos xa aquí a Fernando, a ver o que nos comenta. Fernando, moi boas, cuarta pasada, un tempo de 8:35, valoración. Bueno, fun baixando de menos a máis todo o día. A primeira pasada mal de frenos, con todo o freno tedes grabado aí unha salida no cruce que fun pa atrás contra o muro. A verdad que mal, despois na siguiente, bueno, fun mellorando pouco a pouco, pouco a pouco. Esta parece que baixei casi 10 segundos, polo que dices, así que, bueno, ben, collendo confianza co coche, cambiando reglajes de suspensións, cada pasada diferente, o tema da agua na anterior, complicado, hubo moitas de levar sustos, porque unha tapábaste con totalmente seco, outras con algo de barrillo, outras con lama, outras con un charcazo, entonces fíxose complicado, pero bueno, ben, contento de estar aquí. Enhoraboa. Moitas gracias. Fernando López, un tempo de 8:35, valoración pois que xa puidemos escoitala, os oficiais. Vale, correcto. Pois xa temos aquí a Ismael Neira, pódenme repetir o crono, por favor? Vamos a ver as declaracións. Isma, moi boas, 8:16, valoración. Buah, o tramo increíble. Un fin de semana espectacular, un trazado acojonante. Esta xente fixo un traballo da hostia. Lógicamente, a última pasada algo máis roto, como a todos os tramos, increíble. Eu moi contento co resultado, adaptándome ao coche, moi ben. Dar as gracias a todo o equipo Quincar polo traballo que fai, a familia, amigos, esto é increíble. Gracias. Enhoraboa. Gracias, moitas gracias. Pois a verdade é que chegados hasta aquí, por parte de Ismael, nos fai unha valoración moi boa e a verdade é que xa se ve reflexado. Isto tamén nos gusta, chegar aquí e poder cantarlle os tempos sin que eles o vexan. Pois á espera estamos de que veña. Estaremos moi atentos. A verdade é que, bueno, con ese tempo pois xa ven un pouquiño penalizado. Recordemos, xa estamos na cuarta e última manga, o scratch ata de agora, que non sería para outro que para Pisco, para Alfonso Ventín, con ese tempo de 7:58, 7:55, perdón, estamos á espera de que cheguen o resto de participantes tamén desta Copa MRF. Vale, pois o que che podo dicir é que ven o dorsal número 6 con moitísimos hierbajos na roda, un tempo de 9:02 Martín. Vamos a ver o que nos conta, pero a verdade é que sabemos que tuvo unha excursión. Vamos, indistintamente do tempo, vamos a ver cales son as súas sensacións, porque ao final aquí xa non se trata de cronos, pero bueno. Martín, o tempo non sei se che dará igual ou non, pero bueno, 9:02. Neste caso tenme que dar igual, vin ver o tramo, pasalo ben, fin de semana de carreiras, probar este tramo que nunca tuve unha oportunidade de correr. Eu falaba contigo o día da presentación, non? Tiñas unhas ganas xa de poder subirte a este tipo de montura e empezar xa a conocer un pouquiño dela e a verdade é que podemos dicir que para ti pois foi unha proba frutuosa donde disfrutaches, non? Aínda aparte pois de ter algunha que outra excursión. Sí, no, disfruteina moitísimo, pareceume espectacular a trazada, a organización, a xente en general, moi bo ambiente, o clima acompañou e ao final sacando a primeira manga que tomei un... Aí que saía xa, na saída xa tiñas problemas eléctricos, non? Sí, xa se me apagou na primeira curva e despois estúvome fallando todo o tramo, así é que creo que fixen 11 minutos, non podía nin empaquetar quinta, non iba. Hai sí que quedar co positivo, Martín. Sí. Enhoraboa por haber chegado hasta aquí. Gracias, gracias. Pois Martín Fernández tamén pois que se estrena. É a súa primeira proba en na cal pois con este tipo de montura que a verdade que é algo novo para el e aquí pois xa chega, bueno, cun pinchazo na roda traseira e demais, pero Pois vamos a ver o que nos comenta Adrián, o que si pois nos comentaba incluso pois antes nas declaracións que nos facía, con ese cambio de motor, está facendo pois probaturas na súa montura, o bo de Adrián pois xa está a puntiño de chegar aquí, está con distintos membros do equipo falando. 8:22 me dixeches o tempo? Vale, pois xa estamos á espera. A ver, ten que facer paso por aquí. Vámosllo facer chegar. Xa tan pronto se acerque e que nos faga unha lixeiriña valoración. Adrián, moi boas. Última manga, 8:22, valoración. Moi boa, me vi moi rápido, seguro, fun a por todas. Bueno, creo que estamos aí. Contento probando motor? Sí, a verdad que o que che dixen antes me gusta moito. A verdad que estou moi contento co coche, queda adaptarse, pero me gusta o tramo, a organización, todo moi ben señalado. Foi un rally mix pois, que me gustou, a verdad. Enhoraboa. Moitas gracias a vos. As palabras de Adrián Andrés e os distintos membros organizativos que chegados hasta aquí, a este parque pechado, evidentemente, pois teñen que collerlle o GPS e demais, e temos. Vamos a ver o que nos comenta Miguel, que xa o temos aquí, un pouquiño máis para diante que lle dá. Vamos falar con el. Miguel, 8:52, valoración. Pinchao. Nada, un rally pa olvidar, por non decir outra cousa. Bueno, sabíamos o que viñamos, non? Sí, pero bueno, primera manga tuve que parar por el polvo, no veía nada. La segunda corrimos así algo lo que pudimos. Y en la tercera empezamos ya a tener problemas de frenos y nada, cambiamos las dos pinzas delanteras y nada, ahora que queríamos atacar un poquito, pinchamos a principio do tramo casi. Bueno, enhoraboa por chegar xa a Parque Pechado. Vale, moitas gracias. As palabras. Pois o piloto de Laracha que xa está aquí mismo, no? Neste caso é Maquieira, o dorsal 11, Mato. Pois vamos a falar con el, con David, a ver a valoración que nos fai. David, 8:46, valoración. Bueno, de menos a máis, moi contento. Pouco. Que valoración facemos da proba? Un 10, increíble o trazado, moi bonito, pena o polvo que non deixou a veces disfrutar o que merecía a proba, pero moi bonito. Enhoraboa. Gracias. Pois as palabras de David Maquieira, que a verdade pois que tamén estaba contento, o dorsal 11. Pois vamos. Pois a verdade é que acabas de dar a noticia. Estaremos xa cando o piloto de Carballo chegue por aquí, pero ese é un verdadeiro o tempo da fin de semana, 7:52. Ah, 7, 7. Pois estaremos moi atentos tamén ao tempo de Sergio Fernández, pero a verdade é que 7:53 vai a ser un tempo máis que válido para gañar a proba, pero é o que pensamos por parte de Daniel Alejandro Remuiñán, que non dá chegado aquí, aínda que xa parecera o tempo. A verdade é que xa víamos que o piloto de Laracha pois a distintos contratempos que foi tendo ao longo de distintas mangas, e xa temos aquí a Javier Ramilo. A verdade é que vamos a ver que se despoxe do casco, está moi ansioso, pois a verdade é que xa non dá chegado a parque pechado, non lle dan as ansias, xa está mirando o seu propio tempo, en vez de darlle nosa noticia, xa está ansioso por saber quen é o que gañou a proba, e cando chegue aquí, pois xa o vai a saber. Non podemos comunicarlle como o resto de pilotos. A verdade é que era impresionante. Xa nos comentaba el que en esta cuarta e última manga que iba a ser decisiva, a cal pois el iba a salir a atacar. Xa víamos que o tempo de Pisco, que era moi bo tempo, o de 7:55, pero neste caso Javier Ramilo Cobas pois parece ser que vai a ser o campeón desta cuarta edición do Rally Mix da Sidra. E mentras estamos falando, el non entra aquí en Parque Pechado, e tamén estamos pois á espera do piloto de Caldas, de Sergio Fernández, que en ese Carcross La Base, que tamén ten que estar pois a puntiño de aparecerche. Está dormido. Pois vamos co piloto de Carballo, 7:53, que parece ser que xa lle podían as ansias. Vamos a ver o que nos comenta. Javi, mal feito, eso tiñamos que facelo nós, darche a noticia. 7:53, cuarta e última manga, campeón da cuarta edición do Rally Mix da Sidra. Bueno, non vin o tempo de Sergio, non Estamos sei. á espera, o meu compañeiro xa me dirá, tranquilo, Sí. Pero ti contanos, 7:53 é un tempo moi bo, o mellor ata de agora no A fin de verdad semana. que non contaba de baixar de 8 nesta última pasada, porque o tramo a verdad que está rotísimo. Pero bueno, ahora agarraba moito, bueno, cada pasa volta tamén íbamos arriesgando máis, e cando vin antes de salir o tempo de Pisco, dixe, buah, mi madre, esto... Sí. Mato, temos tempo de Sergio. Sergio está parado. Sergio está parado. Pois a verdad que viñen correndo moitísimo, moitísimo. Fainos unha valoración das mangas, porque a verdade é que foi unha montaña rusa de sentimentos, non? Sobre todo, pois esa terceira manga donde se sufrían eses contratempos xa antes de tomar partida, non, Javi? Sí, a verdad que na terceira pasada salimos moi nerviosos porque tiñamos aí un problema xusto antes de salir, salín atacao todo canto puiden, iba cometendo fallos. E bueno, ahora nesta última, pois, uf, isto é unha locura. É unha locura. A verdade é que sabíamos que podía pasar, pero chegados hasta aquí non contabas con 8 minutos, e a verdade é que 7:53 é impresionante o tempazo. Sí, esto, a verdad que xa vos digo, esto está rozando a locura. Esto é, uf, hai que ir dentro do coche para saber o que pasamos aí. Esto é, a velocidade é infernal, vamos. Pato, temos noticias? Nada, pois campeón, campeón da proba, Sergio non chegou. Gracias. Noraboa. Gracias. Pois muda. Temos tempo del, repíteme por favor, tempo de Viloria. Pois vamos a comunicar, vamos a deixar que se despose do casco. Un tempo, Antonio, para ti. Vamos a ver tranquilamente. Tempo para ti, 8:19. Valoración. La valoración de esta pasada muy positiva, porque lo hemos pasado como indios. Ahora deshecho mucho el tramo, pero ha sido muy, muy divertido y nos hemos quitado la espinita de la tercera pasada. La verdad que disfrutando. ¿Has encontrado a Sergio por el tramo? Sí, Sergio debió romper algo, no sé lo que sería, ya estaba sin carcasa y demás, en una zona rápida apartado a la izquierda, no fue accidente ni nada, debió ser problemas mecánicos. Mato, noticia, ¿podemos llegar a Antonio? ¿Perdón? Está hablando con el de la radio. Tercero. Ah, no, estamos a espera do tempo de Darío, pero bueno... No, Darío salía... Bueno, claro, está Abel y Darío, tiene que haber tiempo. Claro. A ver, si de carambola me hiciese un tercero, pero me consagraba, vamos. Claro, valoración para ti da fin de semana, montaña rusa de sentimientos, ¿no? Sí, la verdad que empezamos mal, con una salida a pista. Segunda pasada muy bien, tercera el agua, íbamos con parabrisas y liada, perdimos ahí medio minuto que fue las aspiraciones de luchar ahí por méritos propios, y está muy bien, la verdad que disfrutando, como te dije antes. Bueno, sacando momentos de calentura, ámbito organizativo, ¿qué tal? ¿Cómo viste la prueba? La organización de 10, siempre lo he dicho que no hay que quitar mérito a ninguna prueba, pero esta sin lugar a dudas es la, para los del mundo del carcross, es la mejor señalizada, con diferencia, que te marcan hasta las piedras. Bueno, las que se levantan luego no, pero sin entrenar, solo guiándote de las señales, puedes ir muy rápido. Pois estaremos atentos al resultado, pero aún así todo cuéntanos, en principio, cuál va a ser tu proyecto de cara a final de temporada. ¿Harás el campeonato al completo? Sí, desde un principio, salvo desgracia, como digo yo, la idea era hacer todo el campeonato de Rally Mix, puesto que tenemos grandes amistades aquí y venimos a echar el fin de semana, que es súper disfrutón. Vale, cuarto clasificado. Va, está bien, está bien. 8:19, 8:05 Darío. Home. Era o previsible, sí. Sería unha alegría, pero a verdade é que, bueno, despois de todo o que pasaches durante as catro tandas, hai que quedar sempre co positivo. Antonio, bueno, pues encantados de tenerte una vez más aquí en Galicia. Ya eres como de casa, como sí se suele decir, ¿no? Bueno, la verdad que siempre el trato es excepcional, siempre soy buen recibido y yo me siento como en casa. Enhorabuena, cuarto puesto. Muchas gracias, amigos. Vale, gracias. Pues, aí tiñamos as palabras de Antonio Viloria. Gracias. Temos a Darío Calviño, pódesme repetir tempo del 8:05? Bueno, pois este debería de estar contento. Vamos a ver, tamén supoño que outro que tería outro sentimentos. Non miraches tempos, non, Darío? No, la verdad que acabo de bueno llegar y acabo de reventar la espalda toda aí en el salto, pero bueno. Bueno, terceiro, 8:05. Bueno, contentos, una pena que abandonara, non sei quen abandonou, pero Sergio Fernández. Pois una pena que abandonara, que tenía una pelea bonita, pero bueno, las carreras son así y ya vale también de que me pase todo a mí, que hoy me pasó un pouco de todo también. Sobre todo, pois quedámonos coa tónica que das túas declaracións que nos facías chegar pola mañá, non? Sabías que tiñas ese ritmo para poder estar na loita aí adiante, pero distintos contratempos foron xurdindo, así son as carreiras, e ao final un terceiro posto nin tan mal pa de cara ao campeonato, non? Sí, bueno, no creo que sigamos el campeonato todo entero, pero bueno, sí que está bien para sobre todo los tres primeros Dakar y el cuarto creo que también. Y bueno, contentos y Sí, o cuarto satisfechos con el resultado. Enhorabuena. Gracias. Pois aí o temos, gran apunte. Pois a verdade é que estamos a ver, xa dende o primeiro ata o cuarto xa temos aí os tempos. Alberto Gómez, pois vamos con el, vamos a ver o que nos comenta. Alberto, un tempo de 8:32, valoración. Bueno, pues un rally muy difícil, hemos empezado a ver qué pasaba, pero esta mañana estaba más perdido que, no sé, no me he enterado. En la segunda la he liado un poco, en la tercera ya cuando iba disfrutando he pinchado y digo, mira, me queda como 800 metros para llegar a la meta y en la última curva se me ha parado el coche. Digo, pues bueno, vamos a seguir, ya hemos salido a disfrutar y he disfrutado. Estaba deshecho, pero bueno, adelante. Pois enhoraboa por chegar hasta aquí, iremos arriba Dumia. Está en nuestros planes. Pois veña, enhoraboa. Nada, muchas gracias. Aí tiñamos as palabras de Alberto Gómez, o dorsal 18. Baixo. Baixo, baixo. Ah, vale. Claro. Sí, o que pasa é que claro, estamos a falar pois de máis do doble do tempo que fixeron pois os distintos pilotos en carreira. Sí, aí o ven. Perdona, Mato, nada, é que xa non excuso de dicirlle tempo, pero bueno, poñerlle o micro e que nos diga el, pero a verdade é que o tempo xa vai a ser o de menos. Creo eu. Pois sí. É unha gran pena, estuvo aí no segundo en escasas diferencias durante todo o día, pero neste caso tocoulle. E vamos a ver cales son as súas palabras, a valoración xa se pode ver polos xestos da cara xa no crono, pero vamos a ver. Perdón. Buenas. Buenas. Non puido ser. Normal non é, o meu normal non é, macho. Que pasou en concreto desta? Un dos mellores tramos da miña vida. Iba flipando eu solo. Iba tendo un orgasmo. E rompeume o cable do acelerador. Xa a mitade do treito, xa acabando. Antes do salto de terra. Mitad, máis ou menos, máis de mitad, non sei. Máis de mitad. Bueno, hai que seguir intentando, Sergio. Volveu outra vez a cruz, cando parecía que, bueno, no campeonato estábamos aí na loita, chegou esta proba, o desenlace, pois, como dicimos, foi cruz neste caso. Hai que volver a repoñerse, que non nos queda outra. Sí, pero xa estou cansado de repoñerme. Parece que cae sempre todo ao mismo lado, e por moito que miremos, se non é unha cousa é outra. Cousas estúpidas porque non ten lógica. É o que hai. Moito ánimo. Gracias. Bueno, Mato, pois sí, perdón, pódesme repetir o tempo, Mato? Bien, vale. 8:31, Javi, valoración. Vamos, tranquilo. A verdade é que o calor, as ansias, o día, distintos contratempos para ti ao longo xa da segunda manga. A verdade é que unha proba na cal houbo moitos contratempos xa, non? Sí, esto pasa todo por Por coller o coche un ano despois e non andar nel, nin ter práctica, pois no primeiro tramo xa me colei en varios cruces, apagóuseme, como empeces así, pois malo. E despois, bueno, pois na segunda pasada tamén pillei unha zona de bastante polvo fora de trazada e fixo un reto e tirei cunha cancilla aquí dunha veiga, bueno, un portal que había, porque iba a chocar de lado e para non pillar os postes, porque os golpes laterales son jodidos, pois doume tempo no último momento de reaccionar e de frente. E tirei a entrada, entrei eso, un portal que estaba na entrada dunha veiga, e gracias a Dios non pasou nada, fixémoslle un pouco daño ao coche, arreglámoslo, e agora nestas últimas dúas, pois a acabar, porque agora está tamén todo reventadísimo. Despois eu xa na mañán xa pillei polvo do participante que iba diante miña, xa te desmoralizas porque non ves, tes que frenar, senón non, aparte foi nunha zona das rapidísimas, e así a verdad que non se pasa moi ben, pero bueno, está pa todos. Enhoraboa por chegar hasta aquí. Irás a Ribadumia? No, o Rally Mix fago este porque fa un traballo grandísimo a escudería de aquí, botan moitos meses traballando arreo pa sacar isto adiante, a pesar de que hai xente que lle pon todo en contra e un montón de problemas, que esa xente debía pensar un pouquiño máis no organizador. Pero bueno, deixémoslo aí. Que saca as ganas de bo ano, non teñen xa gana ningunha de facelo, é unha pena porque é un dos campeonatos do Rally Mix, un dos máis interesantes do campeonato gallego, por sitio non hai outro en Galicia como este, as instalacións que hai aquí, é unha pena, pero bueno, eu os entendo, a organización enténdoos perfectamente porque sacan xa ganas de todo, de todo. Enhoraboa por chegar hasta aquí, Javi. Veña, gracias. Pois o 24 no, 24, dame tempo, Mato. Vamos. 8:23, valoración. Bueno, ahora nas tres últimas pasadas, guai na primeira sufrindo moito, non conseguíamos parar o coche e tal, pero bueno, nas siguientes fómonos divertindo pouquiño a pouco e tal, e acabando o día, que é o importante. Enhorabuena. Gracias. Vamos xa fluindo co resto de participantes, a verdade que... Vamos, Adri. Perdón, repíteme, por favor. Vale, pois vamos yo comentar. A verdade é que tamén, pois, moitos sentimentos por parte dos irmáns durante todo o día, problemas para un, problemas para outro, tanto para el, para Adrián, para o propio Adrián como para o seu irmán Iván. A verdade é que xa, bueno, pois a ver se xa acaba de arrancar, vai a chegar aquí e ter xa unhas mínimas palabras con el. A verdade é que xa nos está acumulando un pouquiño o traballo. Adrián, 8:35, valoración. Nada, era o Rally Mix da casa, onde temos toda a afición con nós e todo, viñamos a intentar disfrutar, pero non conseguimos, eu sobre todo. Na primeira manga salimos a atacar e xa aí salindo rompimos un palier. E ora co tema este de que nos dan o mellor tempo, máis 4 minutos, que creo que eso teñen que miralo por parte da federación, porque se non, joder, xa rompes o palier, ves a gastar unha che de cartos e que nos metan 4 minutos, jodiche la carreira inteira. A partir de aí salimos a disfrutar, marcando os mismos tempos tanto na segunda como na terceira como na cuarta, que me acabas de dicir, sobre o 8:30, 8:35, estaríamos rodando aí entre os 12 e 15 primeiros, que pa nós que levamos nada máis que 2 anos nesto, cunha inscripción de 45 carcross, pois é todo un éxito. Nada, felicitar a meu irmao que fixo unha carreira a pesar de moitos problemas de motor que tuvo estando aí con xente arriba fuerte, e vémonos na próxima se Dios quere. Enhorabuena. Veña, gracias. Aí tiñamos as palabras de Adrián Picaño, dorsal 26, Mato, por favor. Sí, 8:26, me dis? Ah, xa queres entrar xa directo no parque, sen problema ningún. Non obrigamos a ninguén, recordamos, 8:26 para o dorsal 26. Casualidade, tempo do 27, Mato. Hola, buenas. Hola, buenas. 8:30, valoración. Bueno, ha sido una etapa muy difícil, el día que ha sido muy complicado, he tenido muchos problemas con frenos y con todo. Pero bueno, bien, hemos hecho un buen tiempo ahora dentro de lo que cabe y bueno, animados. Valoración global. Muy buena, muy buena, muy buena. Bueno, pois pues enhorabuena por haber llegado hasta aquí. Muy bien, muchas gracias. Aí tiñamos as palabras de Miguel Ángel Jiménez, dorsal Pois vamos con Saúl a ver o que nos comenta. Saúl, Buenas. Valoración 8.38. Bien, esta estaba muy roto y ya al principio iba un poco esta a salir a atacar y en la primera ya me salí un poco y dije vamos a terminar, que lo estábamos haciendo bien y no arriesgar y ya está. Valoración global. Muy bien, la verdad que súper contento. He hecho todos en 8.30 más o menos, así que encantado. Aquí justo debuté el año pasado, así que después de un año, perfecto. Enhorabuena. Muchas gracias. Aí teño as palabras de Saúl Blanco. Temos a Iván. Moi buenas. 8.27, Iván. Sí, moi ben, nada, viñamos a acabar. Tiñamos ahora un obxectivo na última manga que era quedar primeiro dos estradenses. Cumplímolo, estamos aí con Moreno e con Robert e con estos. Unha pena de Jacobo que quedou fora. Tiñamos aí unha lucha bonita varios, Vila, Carracedo, e nada, na primeira manga rompiu unha llanta, na segunda apagóuseme 40 segundos, viñamos a trancas e ahora as dúas últimas acabar de disfrutar e cumplir objetivos. Enhoraboa por chegar hasta aquí. Moitas gracias, e gracias a vós polo traballo que facedes, que sempre é de agradecer. Gracias, de verdad. Nada, vémonos na siguiente. Gracias. Arriba Dumia. Esperemos. Moi bien. Vale. Entendido, compañeiro. Pois vamos a ver que Rego está encendendo a súa montura. 9.29, me dixeches. A verdade é que non sei a ver as declaracións que fai. Xa non sabemos se foi pois contratempos que debeu de ir tendo ao longo da fin de semana, si foi en concreto nesta manga, pero a verdade é que xa parece ser que tampouco vamos a ver se lle encende. No. Pois ao parecer, sí, ao parecer teñen que meter empuxando, porque, bueno, debe de ter algún contratempo. Estamos á espera. Non sei... Ten que empuxar el, sí. Ten que empuxalo el. Claro, o protocolo, correcto, Genaro. Claro, é que ten que metelo... Por el solo. Sí, sí. Ten que metelo o propio piloto no parque pechado. Correcto. Ahora sí. Claro. Que tal? E vamos, claro, correcto, e vamos con ese detalle, 9.29, Rego. Bueno, pouco a pouco, vamos, é a primeira temporada, estamos intentando facer as cousas cada vez mellor, pero bueno, a veces non sailen, pinchamos e tal, a intentar mellorar o máximo posible ao largo da temporada. Non che encende o motor? No, non quedou sin batería ou algo, pero bueno, é a última pasada, así que nada, para a siguiente. Valoración global do día. Ben, un tramo moi bonito e tal, ahora está un pouco desfeito, pero bueno, tamén é normal que son moitos coches rodando. E nada, a verdad que ben. Enhoraboa. Moitas gracias. Pois as palabras de Rego, Mato. No, dorsal 32, Carlos Rodríguez o... Vale, Carlos, vale. Pois a verdade é que é vamos a ver o que nos comenta Carlos. Carlos, 8.36, que valoración facemos? É positiva. Non é o noso fuerte, pero bueno, viñamos a pasar un fin de semana de carreiras, pasámoslo ben, máis non podemos pedir. Valoración global do fin de semana. Perfecto. Non teño nada que decir, un rally moi ben, moi señalizado, moi ben organizado, non teño nada que decir. Pa min, de feito, un 10. Bueno, Moreno, cal é a seguinte das probas para ti? Pontenova, a semana que vén. Bueno, pois moita sorte na montaña. Fai boa falta. Enhorabuena por haber chegado hasta aquí. Gracias. A gran sonrisa tamén de pilotos locais, que a verdade é que eso sempre se agradece, verdad, Janel? Sempre, sempre. Hombre, vamos un poquito. Entendido. Vamos a ver, porque agora chegados hasta aquí. O dorsal 31. 9:31 o tempo. Abel, valoración da manga e da fin de semana en general. Nada, en general este fin de semana non valeu moito porque con os pinchazos e nada. O que nós vimos aquí en plan de quilómetros de rodar. Sí, a probar hacia o cara o ano que vén. Pois enhoraboa por chegar hasta aquí. Pois moitas gracias a vos, veña, bo traballo. Gracias, Abel. As palabras de Abel González, que tamén agradece o traballo, e iso tamén é de agradecer, por suposto. 33, dorsal 33, compañeiro. Vale, pois vamos a transmitirllo a Eloi. Eloi, 8:14, valoración. Muy bonito el tramo, ahora estaba bastante roto, pero bueno, es normal. Pero bueno, el tramo muy duro y los saltos son muy grandes y duele mucho la espalda. Valoración global. Muy buena, para mí me gustó mucho, para mí un 9, un 10 lo lleva muy bien. Iremos a Ribadumia, a siguiente das probas. En principio creo que sí. Si el trabajo me compadece, sí. Enhorabuena por chegar hasta aquí. Muchas gracias. As palabras de Eloy Rodríguez. Dorsal 34, Mato. Hola. 9:07. Valoración. A verdade é que é bastante divertido o tramo. No, aparte de pequenos fallos e un par de pinchazos, o resto estuvo todo perfecto. Pois enhoraboa por chegar hasta aquí. Moitas gracias. Gracias. Nota curiosa. Bueno, Dani Castro, que estaba contento. Nota curiosa porque nos acaba de chegar Javier Ramilo aquí. Tiña hasta polvillo dentro da carcasa, anecdótico, da carcasa do móvil, Mato. Dorsal 35, crono, Mato. Buenas. Dime. Non nos sale o tempo. No sale tempo. No. Pois algo pasaría. Estará fallando algo. Paso por meta. Pasaches por meta? Sí. Pois non sai, non, compañeiro? De momento non sale. Vale. Valoración para ti. Bueno, hubo algún problema ahora mañán, pero bueno, vamos mellorando, reparamos, salimos a probar o coche. Bueno, pois enhoraboa. Gracias. Aí tiñamos a Rodríguez, temos a Lago, dorsal 37, Mato. Vamos con él. Vamos a ver que nos comenta. Moi buenas. Tempo desta manga 9:35, valoración. Moi boa. A ver, ahora últimamente a pista xa estaba moi rota, pero de puta madre. Valoración do fin de semana para ti. Perfecto. Pois enhoraboa, iremos a Ribadumia. Seguro. Enhoraboa. Moitas grazas. As palabras de Lago, co dorsal 37. E agora sí, pois parece que temos un lixeiro respiro de participantes. Agora pois xa estamos vendo, non, que a medida que vamos subindo, a verdade que é esa. Cando vemos que xa se empezan a alexar aí das primeiras posicións, por así dicilo, na lista de inscritos, xa non veñen tan xuntiños, por así dicilo, porque a verdade é que, bueno, aquí agora pois xa empeza a haber participantes pois que uns veñen a probar, outros pois xa non veñen tan preocupados. Dorsal número 39. vamos con Puente o 39, Mato. Mato estaba no tramo. 9:02 o crono. Está de máis xa, demasiado ben. Ir baixando cada manga é moito mellor do esperado. Valoración para ti en xeneral? Espectacular. Para repetir. Irás a Ribadumia? No, esta carreira ao ano, cumplir un capricho, matar o gusanillo, é o que hai. Bueno, pois enhoraboa por chegar hasta aquí. Por moitas gracias, bo traballo. Gracias. As palabras de Puente, o dorsal 39, como dicimos, pois única carreira que veu a correr aquí, a verdade que, bueno, pois agora pois empezamos a ver distintos pilotos con distintos obxectivos, non? Dorsal 40. Pois no, ata de agora non o podo ver tampouco. No, non o teño aquí. Vamos con Antonio. Correcto, vamos a transmitir. Antonio, tiempo de 9:12, valoración. Bueno, bien, ahora estaba muy roto. Fue una pena no poder de disfrutar de la tercera manga, porque tuvimos un pequeño problema ahí en la palomilla con las altas, pero bueno, ahora estaba muy roto y yo creo que se corrió lo que se podía porque el tramo ya estaba muy mal con referencia a las anteriores pasadas. Valoración general para ti. Muy bien, nada, yo creo que un tramo espectacular aquí en la Estrada y nada, una alta competitividad como habíamos hablado antes y nada, un placer estar aquí y nada, un rally, yo creo que un rally mix espectacular. Enhorabuena. Gracias. Ah, sí, dime. Pero ese é Pichi, ese é Pichi. Pero é Pichi ese. Cago en Dios, está en todas. Está aquí, está aí. Nada, decir que Roberto Barreiro, que tamén tomaba entrada, a verdade que, bueno, é un pouquiño, a verdade que el non é un home de moitas palabras, xa entrou directamente, aparcou alí a súa montura, como dicías, un tempo de 9. Sí. Vale, pois de momento non chegan máis participantes aquí. Vale, pois a puntiño ven outra das monturas, estaremos moi atentos porque tamén na categoría Canán se non hai sorpresas, parece ser que Francisco Pérez pois que se faga coa primeira posición, pero estaremos atentos, como ben dis, están en carreira. Outro dos participantes, o 42, é o que está a pasar por aquí agora. Pois vamos a comentarllo. Ismael, un tempo de 8:38, non, compañeiro? Non teño nin idea ahora mismo. 8:38. Mato, disme 8:38. Ah. Ah, vale, correcto, pois mira, 8:38, valoración. Un fin de semana de puta madre. Do ano pasado non corremos nada. Empezamos ahora aquí en Portas. Empezamos aquí en Portas, dado con problemas de enfermedade, unha operación. Aquí o jefe, o Quimpo, deunos unha suspensión nova. O coche non ten nada que ver ao do ano pasado. Isto é un puto espectáculo. O ano pasado, aquí co home ríame, xe, isto non o collo máis, que isto é unha puta chatarrada. Pero así isto o conto, isto non é un conto, isto é unha película, pa disfrutala e vivirla. Enhoraboa por chegar hasta aquí. Gracias a vos por o traballo. Gracias. As palabras de Campos. Vale, repíteme tempo, por favor, 8:37. Vamos con Alberto. Alberto, a manga 8:37, valoración. Bueno, positiva. É a primeira vez que collemos o coche, bueno, probando cousas. Que valoración facemos do fin de semana? Boa, moi boa. Enhoraboa por chegar hasta aquí. Moitas gracias. Valoración positiva. Dorsal 44, Mato. Correcto, pois vamos, estase despoxando do casco. Un tempo de 8:57, dixéchesme? Cuidado con Neno, eh. Cuidado con Neno. Antes. Ven pa acá. Correcto, sí, recibido. Vamos a esperar a que Samuel chegue aquí. 8:57. Me cago na puta, pois sí que acelerei entonces. Está ben, ahora saleume espectacular, non trompei en ningunha zona. Pa min ahora daba pa correr, pero eu que sei. Ainda podía haber outra manga máis, non? Ah, sí, ahora que lle estou collendo o ritmo podía haber dúas ou tres máis que eu facía sin problema. Suéleme sonar esa película. Sí. Valoración para ti global. A ver, eu non estou acostumbrado a correr con este tipo de vehículos. Cedeumo meu irmán, agradecerlle a él, a toda a miña familia que están aquí apoiándome, ao meniño que está aí vendo a carreira, 2 anos e medio. Nada, non, é que non todo feito, non, as palabras non salen tampouco. Perfecto, pa min foi un fin de semana perfecto, darvos as gracias a vos por estar aquí, a toda a organización que fixeron un rally mix de 10. Enhoraboa. Gracias. 8:57, Samuel Pérez, tamén contento, e vamos a ver, porque agora sí temos que contar a película. Temos aquí o vehículo de Manuel Osorio e de Alberto dos Reis, en este caso ven conducindo Alberto dos Reis. Vamos... Bueno. Pero anécdota curiosa, pero a nós non nos collen non renuncia. Alberto, valoración. Muy buenas. Bueno, valoración, un rally un pouco peculiar, despois de tantos meses sin sentarme nun coche, pero mira ti onde fun a acabar, ao volante. A verdade é que estás acostumbrado sempre nas probas a falar, e ir en fases de copilotaxe, pero bueno, mira, un non sabe, non, ao final, esa sonrisa que temos na cara despois do día aciado de hoxe, unha montaña rusa de sentimentos, non, Alberto? Sí, un pouco de desastre, pero bueno, as carreiras son así, xa sabemos como hai que tomalo a ben, non queda outra. Que, poñerémonos firmes de cara a Ribadumia ou vai haber que buscar navegando? Sí, máis nos vale. Hai que poñerse serio, senón isto non chegamos a ningún lado. Bueno, pero vas estar, non? Sí. Ahora xa quedo pa sempre. Ai, bueno. Non máis líos. Manu, valoración. 10. Saludad desde aquí a toda a organización, espectacular. Tramo, xente e todo o mundo. Gracias por esta gran carreira. Enhoraboa a todos. Bueno, a vos por haber chegado hasta aquí, e eso, a nota hai que tomalo con humor. Non queda outra. Sorte para o seguinte. Gracias. A verdade é que é unha nota curiosa, Mato, porque teñemos que dicir que despois de todos os contratempos que lle se foron xurdindo, pois teñen esa sonrisa aínda así, e eso tamén é de valorar, non? 45, dorsal 45. Non escoito nada. Raquel, o tempo non sei... 10:29, non sei se che dará igual o tempo. Bueno, que valoración facemos? Eu viña a pasarlo ben. A primeira saleu un pouco do revés, pero o resto moi contenta. Bueno, xa habías ganas de que chegara a proba, non? Sí, moitas. Xa levaba pensando en subir a un carcross bastante tempo, pero bueno, costoume decidirme. Que valoración facemos das catro pasadas? A primeira suspensa, pero as outras moi ben. Disfrutouse? Sí, moito. Irás a Ribadumia? Esperemos que sí. Bueno, pois enhoraboa por chegar hasta aquí. Gracias. Gracias. Aí vemos. Moi ben, pois estaremos xa atentos. E a verdade é que, bueno, queríamos facer un apuntiño. Temos aquí a Vicente Mato, pero, bueno, ao final, pois... Nada, pois temos que comentar que, bueno, xa non creo nin que veñen empuxando. Mesa, mesa, mesa. Veñen empuxando pola montura, a dirección xa bloqueada. A ver se nos fai unha lixeiriña... Bueno, pois xa non ven con ganas Vicente, é normal, porque a verdade é que, bueno, pois esta última pasada, pois a verdade é que non debeu de ter aí un golpe, aí igual no salto así, ten dolor, sí, dime. Pois témolo alí, a verdade é que temos apartado Vicente. Vicente. Non pode, non pode, agradéceo, pero non pode. E aquí xa temos a Francisco Javier Pérez. Vale, danos tempo, Mato, por favor. De Francisco, temos tempo aí? Vale. Vale, pois a ver si... Non sabíamos como abrir a trampilla. Hai que facer un máster para abrir a trampilla. Bueno, ahora para la siguiente vez ya sabemos cómo va, ¿no? 8:38. Bueno, está bien. Nos estuvo fallando, nos rateaba mucho esta tercera y cuarta pasada, pero aún así contentos con el resultado. Valoración de las cuatro mangas, anduvimos ahí los tiempos. Sí, bastante bien. Fue un fin de semana complicado, porque en la primera tuvimos problemas eléctricos en los saltos, que nos quedábamos sin corriente. En la segunda rompimos un palier y tercera y cuarta nos va a ir rateando. Seguramente algo de presión del combustible, puede estar un pouco los tiros por aí, pero bueno, fuimos acabando, avanzando y contentos. Valoración global. Bien, pa darle outra pasada ahora si hace falta. <laughs> Enhorabuena. Gracias. Pois aí tiñamos, Mato, as valoracións de Francisco Javier, que a verdade é que para abrir. Vale, pois tan pronto chegue. Quería facer unha aclaracionciña a ver si despois de pasar os Can-Am podíamos mirar, porque a verdade é que xa tiñamos por aquí os dous anfitrións da proba, ou esperaremos a que veñan. Bueno, esperaremos. No, a verdade é que... Vicente, saludos de Pichi. Saludos de Pichi. Ahora sí que se riu. Ahora riuse, eh? Sí. Tempo de Jaime. Tempo de Jaime. Vamos falar con el. Tens que abrir la ventana. En a xeral. Sí, hai, sí. Moi ben, pois Sí, tamén, 8:35 me dixeches. Sí, tamén aquí. Vale, vamos a ver o que nos... Gracias, tío. Ah, vale. Vale. Hai moita información cunhas cousas e con outras. 9:34. Vamos a ver... Muy buenas, perdona que estaba quitando todos estos utensilios. 9:34, bueno, más o menos, conservando que venimos con problemas de frenos, tiene frenos de origen y no se puede apurar mucho y vamos haciendo lo que podemos. Estuve a punto de dicirche 8:34, daquela xa che daba unha volta. Sería bastante interesante el tema, diría que cómo cojones sería el tema, pero bueno, bien. Bueno, bien. Valoración global, Jaime. Muy bien, un tramo impresionante, una organización impresionante, un día muy bueno para esto, un poquito de calor, pero bueno. En general, disfrutar, que es a lo que venimos. Estoy un poco jorobado por los compañeros del equipo, ¿no? Pues Manuel Osorio, Pintos Falcón, que bueno, uno rotura. Aquí apareceunos Alberto conducindo todo. Sí. La sonrisa no perderon, eh. Ya, bueno, no tiene que ver porque venimos juntos y al final venimos a pasarlo bien, a pasar un fin de semana de carreras y a estar todos juntos. Pero bueno, A la hora del campeonato, pues son gente que luchan en el campeonato y oye, pues son, bueno, uno intentó puntuar como pudo y otro pues aún encima va con gastos para casa. Pero bueno, nada. Carreras. Carreras, como dice el otro. Enhorabuena por haber llegado hasta aquí. Muchas gracias, muchas gracias. Gracias. Jaime Pérez, valoración, e agora temos dorsal 48, Mato. Vale, correcto. Vale, pois vamos a falar con el. A ver que nos comenta, porque estes teñen trampilla. Daniel, 901. Bueno. Valoración. De qué? En general. pasada primeiro e despois de general. Nada, arrastramos uns problemiñas de potencia aí, non debería correr como corre. E logo, bueno, o típico problema que teñen estes coches nos frenos tamén, que andamos, bueno, aí a bombear aí seguido. E bueno, ahora fallou pouco o freno, non sei por qué, é algo que non entendo, porque non se lle fixo nada. E bueno, por iso deu pa correr un pouco, e antes tuvemos aí un casi volcamos e fixenlle ali un trompo po público tamén, que tamén gusta. E por iso, nada, vimos a divertirnos, que é importante. Enhoraboa. Moitas gracias. As palabras de Daniel Vicente. E temos xa aos irmáns Iglesias. Moi ben. Moi ben. 8:26, sétimo scratch de tramo, valoración, Tino. Bueno, a valoración positiva. Non tuvemos moita presión, fixemos unha carreira ao noso ritmo, nada máis, darlle as gracias a asistencia, aos amigos todos, darlle tamén unha mala suerte de Osorio, por darlle tamén ánimos. Bueno, pois enhoraboa. Gracias. Enhoraboa aos Iglesias. A verdade é que, bueno, é a tónica do que falábamos, non, compañeiros? Si temos un vehículo que compite na mesma categoría sendo mecánica superior, pois é malo, e neste caso, si che abandonan, pois é malo tamén. É describir un pouquiño a situación, non? Mecánicas superiores, neste caso, que abandonaron, un pouquiño pois de rebote, quería dar a entender que a situación foi así, pero é o que hai. Os irmáns Iglesias pois obtuveron ese primer posto. Temos xa a Alonso, dorsal 53, tempo, Mato, por favor. Muy buenas, ¿qué tal? Dime, dime. Gracias. Ah, dime. Moi ben. 9:36, valoración. Sí. Moi positiva. Viñamos aquí con ganas de dar un pouquiño de guerra, a ver se facíamos un bo posto na agrupación. Ao final creo que conseguimos ganala. Pena de que Enrique co Evo que se quedou fora por avería, pero bueno, así temos unha victoria e creo que na xeral de carrozados bastante arriba, co cual moi contentos. Po coche que temos, a verdad que non podemos pedir máis, non podemos pedir máis. Vimos por aí dando todo, eh. E o coche pórtase ás mil maravillas, porque a verdad que ningún fallo dá e permítenos facer cousas que con outro coche sería imposible. Valoración da organización. Moi boa, sí, todo moi ben. Un fin de semana bo, organización ben, todo ben, a verdad non me podo queixar. Enhoraboa. Gracias. Pois aí tiñemos Correcto. Tan pronto 9:06 me dixeches? Vale, vale. Santi Martínez, María Martínez, a súa filla, que xa os podemos ver, xa están a puntiño de entrar para este parque pechado. Santi Martínez, María Martínez, a súa filla, falábamos con el, incluso antes, aquí en Radio Estrada. Bueno, parece ser que dentro pois da súa agrupación, pois vamos a ver o que nos comentan. 9:06 me dixeches, non, Marco? Vale, pois vamos a ver. Vamos a deixar que se despoxe tamén dos guantes, acomode un pouquiño, porque a verdade é que parece que non, pero uns xa veñen ansiosos e no caso de Santi, os veteranos sempre teñen tranquilidade para todo. Ao final, dunha forma ou doutra, acaban solucionando. Vamos a comentarlle o tempo, aínda que seguramente sea como un metrónomo, e a ver o que nos comenta Santi. Vale, Santi, valoración 9:06 en esta manga. Bueno, o tempo pa nós é bo porque é o mellor de todo o fin de semana. Agora non sei Álvaro si foi capaz de recortarnos esos 5 segundos que lle levábamos ou non. Temos que esperar a que chegue el. Estábamos aí luchando pola primeira posición da clase. E creo que segundos de carrozados tamén, creo, non sei vale, seguro. Pois mentres me vai comentando o meu compañeiro, María, unha valoración tamén da proba. Hola, pues la verdad muy bien, muy contenta con todo. Fuimos de menos a más y la verdad que no tuvimos ningún problema grave. Entonces siempre intentamos ir mejorando, pero claro, obviamente el trazado se va complicando para todos. Pero en general, 9 de 10, muy bien. <laughs> Moita presión a seguinte proba. No, la verdad que yo... Segundos de carrozados. Sí. Sí. Ah, bueno, pues qué bien. <laughs> Pero no, yo la verdad que al ser en casa voy más tranquila, no me afecta ese tema, la verdad que no me afecta. Yo voy a salir igual que aquí. <laughs> Bueno, contentos, unha victoria en familia, ¿no? Sí, la verdad que muy contentos por Tino, con nosotros y compartir el podium siempre con él es lo mejor, así que bien. <laughs> Enhoraboa. Muchas gracias. Enhoraboa, Santi. Gracias. Pois gran noticia que lle acabamos de dar, compañeiro. Non lle puido ir mellor ao equipo de Desguaces Tino Racing. Correcto. Temos a Cajiao. Hola, buenas. Temos a Cajiao, dorsal 56, Mato. Un tempo de 9:10, valoración. Nada, o sea, ben porque na terceira pasada rompimos a caixa, cambiámola ahora para a última. E nada, salimos a facer o mellor posible para intentar conseguir o máximo de puntos de cara ao campeonato. Bueno, contanos, catro pasadas quedaron para moito, non? Sí, ahora nesta última había zonas bastante rotas, o sea, poucas, pero bueno, cas que nós non contábamos, claro. Pero bueno, polo en general, moi ben. Hai tensión. Sí, porque estábamos aí peleando cos de arriba, pero a caixa dixo basta, un ano despois. O ano pasado, no mismo salto, mesma prueba, rompeu tamén a caixa. Pero bueno. Ahora, bueno, polo menos chegouse aquí, está o coche enteiro, sí. E xa pensar en Ribadumia, non? Tal cual, revisar o coche 100% para seguir peleando. Bueno, pois enhoraboa por chegar hasta aquí, e enhoraboa tamén porque a verdade é que parece que non, pero hai que correr é moito onde estades a correr aí, eh? Sí, aí arriba hai que correr moito a verdade que sí. Enhoraboa. Moitas gracias. Aí tiñamos as palabras de Cajiao Mato, dorsal 56. Correcto, pois a información que me mandas, estarei ao tanto, 10:01, a ver cando chegue por aquí, a verdade é que, bueno, estamos a ver pois que é un tempo o cal pois xa é un pouquiño máis distanciado do resto, por eso de aí a chegada aquí xa estamos a ver que bueno, xa veñen os participantes pois máis espaciados, e bueno, Se che parece, facemos un repasiño. Chao. Hola, buenas. Dame. Dorsal, sí. Pois dame o tempo de Edu González, o dorsal 58. No, fai malo que vimos pinchados. Ah, número Capicúa, que seguramente, non sei se vos dou tempo, 10:01 de tempo. Vimos pinchados a mitad do tramo, vimos con esa roda en llanta. Acabades de pinchar agora ou na mitad do treito? A 4 km chegar a meta. A mañá faltounos fuego no coche, tuvemos que parar tamén, non foi un fin de semana de... Pero bueno. Que valoración facemos? O rally mir moi bonito, nos non había forma de facer nada máis. Pero bueno, pasámoslo ben. Hai que correr e pode pasar esas cousas, claro. Hai que seguir, facer todas as carreiras, a final de ano xa miraremos. Enhoraboa. Bueno, polo menos por chegar aquí co coche enteiro xa. Por moitas gracias. xa algo, non? Sí. Como estaba os tramos ahora era moi difícil xa, eh? Sí. O tramo está moi roto, moi roto, moi roto. Pois enhoraboa. Moitas gracias. Bueno, pois estábamos a escoitar tamén pois as declaracións de Edu González. Pincharon, roda dianteira dereita, sí, correcto? Por tanto, a categoría de carrozados muda. Eu podo entrar. Pois o tempo de Fernández, do dorsal 62. No. O cable, o que Vamos a ver que da tapa da maleta, na tapa. Moi buenas, un tempo de 10:44. Que valoración facemos? Ahora xa poñerse a pensar na proba da casa, non? Bueno, pois enhoraboa por chegar tamén ao parque, que xa é algo, co coche enteiro. Hai que velo por aí. Dorsal 62. Gena, na tapa, abre a tapa. Hai un micro con cable. Empuxando. Aí. Sí, temos a... Sí. Pois, meteron aquí no parque. Xa, pero... Correcto, información. 9:44, 9:44, 84, Banqueira. Vale, pois, será o seguinte dos pilotos que pase por aquí para o parque pechado. Vamos a ver se comenta 10:44, non? Ah, perdón, vale. Vamos a ver que valoración nos fai. Carlos, tempo de 9:44. Bo tempo, considerando como estaba a última pasada, xa bastante. Si che digo 10:44 non, non? Eh? Si che digo 10:44 non. No, 9:44. Xa mo dixo, xa mo apuntou o copiloto. A vos para engañarvos, non se pode, eh? A ver, con este coche o que hasta onde podíamos chegar. Claro. Diante nós estaban os R2 e non. Que valoración facemos? Moi ben, gustoume o trazao, pois divertímonos moi ben. O coche non fallou nada, funcionou todo ben. Bueno, hai que agradecer, bueno, a labor do equipo, o apoio que aportan continuamente, estuveron aí. E nada, pois salimos moi contentos de aquí. Enhoraboa. Bueno, apuntar que, recordarvos a todos que a próxima cita é na nosa casa, en Ribadumia. Cuarta proba. Cuarta edición. Sí. Alí estaremos todos, de novo. Bueno, pois alí estaremos encantados tamén, como non, con esa familia, con Desguaces Tino Racing, que xa sexa en calquera disciplina ou en calquera proba sempre estades aportando o voso granciño de area e haberá, como non, haberá que desplazarte hasta alí tamén. Enhoraboa, Carliños, por este éxito. Moitas gracias a todos e, bueno, esto somos todos os que facemos esta festa. Enhoraboa. Veña, gracias. Pois aí tiñamos as palabras de Carlos Maquieira. Pois vamos alá, Rubén, 9:47, valoración. Valoración un 10. Da pasada, un trazado moi bonito. Ah? Que valoración facemos das catro pasadas? Estas dúas últimas, porque as outras dúas fomos subindo con problemas. Bueno, que valoración facemos da proba? A proba ten un 10. Pois enhoraboa. Vale, graciñas. Aí tiñamos as palabras de Ordóñez. Temos a Rodríguez, dorsal 66. Vamos a ver que valoración nos fan. 10:25. Vamos falar con el. A ver que... Moi boas, valoración, 10:25. Bueno, non me podo queixar, con un amortiguador roto e o coche como vai, Gracias. É unha maravilla. Que valoración facemos das catro pasadas? Unha maravilla. Que pasa ahora no último cacho, estaba todo cheo de buracos, non había quen fose, sobre todo aí ao final, mima, había unhas pedras que entraba a roda inteira dentro. Pois enhoraboa por chegar xa hasta aquí. A disfrutalo. Dime, compañeiro. Ajá, pois a verdade é que temos un lixeiriño parón, aínda non veñen participantes. Se che parece, bueno, seguimos xa esperando a que cheguen os mesmos, pero tamén recordar que, bueno, antes do peche, pois podíamos ter tamén a entrevista, tanto a Albert como a Carlos. Entonces... Pois creo recordar que da agrupación 6 sería pois o que retomou o liderado, non? Correcto, pois vamos con un rezagado, por así dicilo, o dorsal 36 con Mouriño. Moi boas. Moi boas, bueno, foi un fin de semana con problemas. Agora na última non pudemos dar, bueno, rompeunos aí que non nos arrancou xa, pero bueno, os tempos foron salindo máis ou menos decentes hasta ahora. É o que hai. Pois xa pensar na seguinte, enhoraboa por chegar hasta aquí. Graciñas. Vamos con Fernández, dorsal 69, compañeiro. Pois vamos a ver cales son as súas declaracións de Gonzalo. Vamos, 9:42, me dixeches. Vamos a ver que nos comenta. Gonzalo, moi boas, 9:42. Sufrimos moito. Tuvemos problemas, sáltanos a terceira seguido. Durante o fin de semana rompemos seis axiales, que non sei por que rompen, as rodas van desalineadas. Pero bueno, salimos agora a intentar correr un pouco. Demos recuperada, creo que levamos o primer puesto. Pois enhoraboa. Gracias. Enhoraboa. Gustouse? Sí, temos o tempo do 67 de Pena. Malo. Malo. Xa me di el, mal. Bueno, valoración para ti da fin de semana. Estamos aquí, pasámoslo máis ou menos ben, é positiva. <laughs> Pero bueno, o que mal empeza, mal acaba. Empezamos mal e acabamos peor. Démoslle un toque agora ao final, é así, non hai nada que facer. Pois a subir o ánimo, noraboa por chegar hasta aquí. Gracias. Chao. As declaracións. Sí, tempo. Correcto, pois vamos con el. A ver o que nos comenta Alejandro. Un tempo de 9:48. Alejandro, que valoración facemos? Bueno, bastante ben. Ora nesta última fomos a pasalo ben, porque na segunda manga rompeunos o taco do motor e o palier e non puidemos acabar, pero bueno, esta última pa acabar e listo. Bastante ben. Pois, enhoraboa. Moitas gracias. Sí, dime. Como? Como? Ah, sí, eso sí. Uns días por un, outros por outros. Aí o tes, Pichi, a respuesta. Exactamente. Eh? Esas cousas non as esperabas, eh? Ai, logo corren as noticias, bueno, polo que no, se ve. pero é que a organización é o que ten, moitas veces pasan estas cousas. Ese Pichi o que nos está a comentar o tema. Pois moitas gracias. Vale, Pichi. Gracias, igualmente. Bueno, pois a verdade é que é o que ten, eh? Isto é o bonito. Biches. Sí, pero é o que di Pichi, a contestación no momento, hoxe por ti, mañán por min, eso di moito do compañerismo que hai nas carreiras. Temos a Domínguez dorsal 74 Mato. Buenas. 10:03. 10:03? Sí. Bueno, non sei o que fixen nas outras. Bueno, que valoración facemos? Eu vin a pasalo ben e con eso cumplín de sobra. E acabar enteiros. Bueno, era a idea. Xa pensando en Ribadumia, iremos alí. Bueno, é precipitarse un pouquiño, según presupuesto. Bueno, pois enhoraboa por chegar xa hasta aquí. Moitas gracias. Pa nós, unha vitoria. Sí. Acabar enteiros e pasalo ben. Dime. Enhoraboa. Moitas gracias. Vale. Gracias. Escoita, 9:35. Non sei. No, pero dígocho eu. Ah, é que iso quere dicir. Que quere dicir, Mato? Que, no, que quere dicir ese no? Non sei. Que foi iso? Terceiro peldaño do podio de carrozados para ti. Terceiro peldaño de carrozados? Sí. Agárroche aquí, amigos. Me cago en diola, non o podo creer eu iso. Mi Pois sí. madriña. Uf, pois a verdad, super contento. Super contento, moi contento. Xa o viñamos vendo, bueno, comentábamos na agrupación vosa con Jonathan, andabas aí o tome e dalle, pero sí. ao final, pois bueno, ese abandono por parte del, pois sí. Agora pois fixeches moi boa pasada tamén, e bueno, conseguido ese podium, que tamén queiras que non, a veces hai altos e hai baixos ao longo pois da sí. proba, e vese que bueno, non sabe un cando baixar a guardia, hasta os rabos o do todo de todo, non, Pois é verdad, a verdad que bueno, foi unha carreira increíble, agora salimos, bueno, a pelealo todo, e bueno, saliron as cousas, a verdad, non? Entonces, bueno, pois a verdad que super contento. Pois enhoraboa. Moitísimas gracias. Gracias a vos por estar aquí. Gracias. Pois a verdade é que sí. Pois sí, son 15 segundos, non, en total que perdeu. E vamos a ver o que nos comenta Jonathan, pero bueno, son altos e baixos, a ver o que nos comentan. Buenas tardes. 15 segundos aí que perdemos en esta última pasada. Porque fomos a asegurar e non romper, macho. Non puido ser. No, fomos despacio porque é mellor non levar chollo pa casa. Bueno, coméntanos, que valoración facemos? O rally? Hostia, sí. Moi ben, un 10. Pa min un 10. Bueno, estuvemos a ver que en esta última manga podíades aí ter o terceiro posto en carrozados e ao final, pois bueno No, aflojamos moito, aflojamos moitísimo. É unha lástima, non? Sí, é unha putada, pero é mellor así, é non levar chollo pa casa. Quedádesvos co positivo. Sí. Se che digo a verdad, a actitude que estades a ter, hasta me subides o ánimo a min. Hostia. Noraboa por chegar hasta Moitas aquí. Gracias. Gracias, jefes. Veña. Venga, chao. Pois a verdade é que, mira, Mato, demos a información e aínda así, pois sí. Pois hai que ver, porque non, eu creo que non lle volve a pasar outra, pero bueno. Temos a Fernández, dorsal 77. Que tal? Vamos con Fernández, Mato. 9:49. 9:49 de tempo. Hostia, bastante bien. Que valoración facemos? Bueno, la verdad que rompimos una vez en la tercera, la primera no salimos y solo hicimos bien la segunda, que bueno, no fue muy buena, y ahora, bueno, bastante bien. Pois enhoraboa. Gracias. Gracias. Bueno, aí explicamos un pouquiño, Mato, o que ti acabas de dicir, eu entendinche perfectamente, porque a verdade é que sí, por parte de Emilio ter un terceiro posto dentro de carrozados danse moitas casualidades, o caso de Manuel Osorio por abandono, distintos infortunios de distintas monturas, o que estamos a comentar con Pichi, é que ao final, pois por parte de Jonathan, pois sí, vén a ser unha lástima perder ese terceiro posto, que a verdade é que é unha pena. Temos a Gago, o dorsal 78, vamos cos... Sí. 9:48 o tempo. Ben, fomos mellorando, orgullosos e ben. Que vamos a dicir agora? Agora que lle estaba collendo gustillo acábase, non? Sí, a verdade é que sí, agora dúas voltas máis aínda as volvíamos a dar. Bueno, que valoración facemos? Ben, nós tuvemos aí problema na primeira manga e na segunda, pero ben, polo tema general a organización e trazado bonito. Enhoraboa por chegar hasta aquí. Moitas gracias. Gracias. Pois Sí. Pois vamos coa 80, que está xa facendo 11:03, correcto. Bueno, a verdade que o tempo, a ver o que nos comenta, pero seguramente non sea moi válido, pero a ver o que nos comenta Óscar. Pois o que comentamos, a verdade é que con eso que nos acaba de comentar o de perder o podium, pois menuda pena. 11:03 o do tempo de Chamorro, dorsal 80, se non me equivoco. 11:03, Chamorro, moi boas. Moi boas. Que valoración facemos? Moi boa. Moi boa. Porque non hubo que tocarlle a ferramenta e iso é importantísimo. Xa pensando en Ribadumia? Pois sí, claro, ese é a casa. Bueno, pois enhorabuena. Gracias. Vale. Vamos xa con. Sí, o que pasa é que, claro, vai ben co doble intermitente, está parando con xente a falar e demais, vamos a ver se quita o casco. Vamos a ver se quita o casco, por favor. Vamos a ver, vamos a deixar que se quite o casco, porque a pregunta non a vou facer eu, Lodeiro. Que quita o casco, por favor. Vamos pouquiño a pouco, compañeiros, porque a verdade é que é unha faena, a verdade é que non é tan fácil. Ao final, pois ves facendo o treito, son moitos nervios os que vas tendo, distintos contratempos que te vas topando ao longo de todo a proba, e bueno, pois cando moitas veces non contas de seguir, e ao final pois o fas, veremos agora pois a valoración que nos fan. Xa quita o sotocasco. Faille aí a pregunta, faille a pregunta. Escoita, escoita. A ver. Hola. No, a verdade é que non daba un peso por acabar. Aí xuntouse o mellor de cada casa e aí todo o mundo hincou o ombro, a verdade é que fixeron un traballo espectacular e permitiron acabar esta proba, polo menos rematar. Ao final son as carreiras que non se ven, pero cando fai falta unha man e o mundo, bueno, a xente se involucre e a bota, tamén é de agradecer, non? A verdade é que sí, a verdade é que sí. Ali todo o mundo me botou unha man, con traballo, con material, vamos, espectacular, o mellor de cada casa alí. Que tal? Javier Carracedo, Roberto. Como foi esta cuarta manga? Bueno, esta a verdade é que non sei que donde tocamos, non nos dimos conta. Traemos a defensa descolgada e non sabemos se tocou o radiador ou nos bloqueou o radiador, que subiu a temperatura ao máximo. Nada, a manga temos que acabar despaciño. Esperemos que o motor non teña nada, aparentemente no, pero bueno, vamos a ver ahora. Valoración do fin de semana. Bueno, por un lado positivo, por outro lado, bueno, tuvemos un golpiño que nos estropeou un pouco o rally mix, levaba casi un ano sin competir, empezamos con un ritmo un pouco baixo, fúmolo subindo na segunda manga, na terceira fúmolo subindo, pero aí nun error nunha curva golpeamos unha roda e, bueno, aí tuvimos que abandonar na terceira manga, reparamos e ahora temos este problemilla que nos... Pois enhoraboa por chegar hasta aquí. Moitas gracias. Veña, hasta logo. Gracias, enhoraboa. Dache gracias, Pichi. A verdade é que quedan un pouquiño... Sí. Quedan sorprendidos porque non contan con esto, claro. Temos a Lodeiro. Dame tempo, mazo de Lodeiro, por favor. 11:31. Sí. 10:21. Valoración. Moi ben. Bueno, ponte tranquilo, non pasa nada, hombre. Bueno, enhoraboa xa por chegar hasta aquí, que xa parece que non, pero para moitos de vós que tendes pois esas ganas, xa é un logro poder chegar hasta aquí, non? A verdade é que un pois emociónase, ao final sempre vos están aí a botar... Sí, porque estou aquí gracias aos meus pais. Bueno, pois veña, moitísima forza, enhoraboa por haber chegado hasta aquí. Gracias. E a Copi que pensa? A Copi o seu primeiro rally e paseino pipa. Pois enhoraboa. Bueno, pois aí tiñamos a Lodeiro. Vale, pois Ya viene el 96, viene pa aquí. No te lo apretes. Aquí. Más pa acá, Luis. Luis. No. A porta, cerrar a porta. Hostia, os dedos. Pois sí, a verdade é que sí. Vemos agora a Diego Vila e a Ale Sampaio, que con este Peugeot 208 N5, pois que teñen, sí, teñen que turrar, sí, teñen que turrar del para metelo así. Claro. Eso é o que íbamos. Estamos á espera de que Diego veña hasta aquí, dame o tempo de maio, 86. Hola. Vamos a ver o que nos comenta, un tempo de 10:13. 10:13, daquela baixeille tres na máis. Bueno, é igual, pasámoslo ben. Sí, Moi sí, ben. Baixaches tres. Además demos un golpe na segunda pasada e agora neste fixémoslo ben, e pasámoslo ben. E Valoración global para ti? A mí gustoume moito. Ahora ao final estaba un poquiño máis roto, bastante máis, pero bueno, é o que hai, ao final Pois son 100 coches casi pasando. Enhoraboa. Gracias. Pois aí o tiñamos. Pois vamos a no, vamos a desplazarnos a xunto Diego, que a verdade é que entre comiñas, pois é unha pena porque estaban aí na loita por ese podium. Sí, agora temos a Diego que debe de estar aí pois collendo a cámara para despois facer uns reaxustiños e tal. Vamos a ver o que nos comenta Diego. Moi boas por educación, pero a verdade é que víamos, non, unha manga esta cuarta un tanto decisiva, non, para o podio. Sí, a verdade que foi unha mágoa porque, bueno, ahora íbamos con moi bo ritmo, bueno, estábamos primeiros da Pirelli, na agrupación dúas, pois loitando aí con Martínez, pero bueno, as carreiras son así, soltouse a correa de accesorios e claro, non movía a bomba, subiu a temperatura e hubo que parar, senón queimábamos todo. Bueno, as carreiras son así, cousas que pasan. Cando che pasou xa acabando o treito ou No, sabe máis o copiloto, eu non me sitúo moito dentro do treito. Ares, ven aquí, contanos. Non sei. Vámoslle preguntar a él, a verdad. A ver, xa aquí o que fala eres ti, pero Diego tamén xa falou antes. A ver, Alex, coméntanos. Buenas tardes. Moi Nada, buenas. Íbamos con buen ritmo, la verdad. Yo creo que andaría un poco apretado con Santi y quedaría, no sé, igual 7 kilómetros para llegar a meta. Pero bueno, ahora hay que esperar a la siguiente a ver qué pasa. Bueno, a verdade é que xa falaba con Diego xa pola mañán, ao final estades curtidos en 50.000 batallas, aínda que sea de xóvenes, e xa vos dá moitas veces a risa en esto das carreiras, non? Sí, al final hay que tomárselo de risa porque quedarse con lo bueno, que al final son pocos momentos, los malos son bastantes, pero bueno, es lo divertido. Diego, pensando xa en Ribadumia. Efectivamente, ahora vamos a ir a Ribadumia a intentar pasalo ben e sobre todo intentar ganar. Bueno, pois hai que aguantar o volante, non? Home, non se suele non queda outra, non queda outra. Veña, chavales, a tomalo con humor, Gracias. Encantados de poder falar con vos. Gracias. Veña, gracias a vos. Pois temos a Curros, o dorsal 73. Vamos a ver, 73. Sí. Claro, a ver o que nos comenta, é que non nos sale tempo. Non sale tempo porque rompemos un palier. Fomos vindo por un enlace que había. Ah. Nada, na primeira tamén nos rompeu dous palieres, na segunda salimos rompeunos un tornillo que aguanta do grupo. Na terceira fixemos ben, fixemos scratch na agrupación, e na cuarta agora rompeu un palier outra vez. Entón, pa casa. Dudas en ir a seguinte das probas ou que? No, vou ir a todas. Home. Bueno, a verdade é que hai que tomalo así, as carreiras a veces pois danos estas voltas e hai que admitilo. Bueno, pois enhoraboa por chegar hasta aquí, polo menos pois o coche está enteiro e hai que pensar sempre no positivo, non? Bueno, a ver, o positivo, hoxe vamos un pouco escarallados, pero como din os que levan anos, as carreiras son así. Pasa que jode un pouco. E como dicía un asturiano, ya lo que hai. Ya lo que hai, sí, correcto. Vale, gracias, eh. Enhoraboa. Gracias. Bueno. Correcto, dame tempo de 89. Sí, vamos con el, 11-13 para vos, valoración. Nada, viñamos, é unha nova adquisición que compramos ahora para ir pa Criterium un ano que vén e viñemos a probar para pasalo ben e disfrutar. Como nenos pequenos. O sea, que do Rally Mix pasarémonos ao rally. Sí, vamos pa Criterium. Bueno, pois que é un mil estar cheos de terra a ir por asfalto cambia o tema, non? Bueno, esto mola moito tamén. A ver si facemos algunha máis este ano. Bueno, se comezades na Criterium e tendes constancia, ao mellor pode salir algo positivo de aí. A verdade é que é un bo pensamento, é unha boa base eso que estades a dicir. De momento temos 21 anos, así que... Pois enhoraboa, a Copi que pensa? Eu é a primeira vez que vou con el e moi ben. Estou moi orgullosa del. A verdad, porque isto ten 60 cabalos, eh? E aínda o leva moi ben, porque costa arriba non andamos nada, pero costa abaixo facemos o que podemos. Bueno, pois benvida sea tamén esa nova Copa Criterium dentro dos rallies de asfalto. Sí. Mira, pois un piloto que tomou a iniciativa, probou aquí nunha proba de rally mix, e que fará pois eso, non? Dar ese paso. Noraboa. Moitas gracias. Vamos xa. Vale, pois vamos con el e despois non nos queda nada, compañeiro. Está piche aí aínda ou que? Vale, vale, pois crono. Buenas tardes. 11:22, vidas, valoración. Bueno, divertímonos, foi ao que viñamos, todo o que corremos. Bueno, pois enhoraboa por chegar hasta aquí. Boa falta se fixo. Rompeunos o delco aí na segunda pasada no salto, pero reparamos aí con outro delco e adaptamos aí un delco malamente para salir e había. Pero bueno, disfrutamos. Vale. Bueno, Mato, pois Radio. Tú escucha. Si no entiendes, da igual. Bueno, Mato, pois eu penso que chegados hasta aquí, pois creo que xa fixemos un gran traballo. Chegados hasta aquí, xa as monturas de Carcross están no parque pechado, as monturas de carrozados están no parque pechado, e penso que chegados hasta aquí, pois chegou o momento, chegou o ansiado momento de poder ter esa entrevista tan especial que queríamos todos ao longo de toda a fin de semana, Mato. Non, ti que pensas delo? Contános un pouquiño o que ti falaches a mañá en esa breve introducción que fixeches destes dous, xa non sei como denominalos, o Mr. Actitud, estes dous imperadores. Contanos un pouquiño desa introducción que nos fixeches pola mañán, compañeiro. Sí. Xa está. Sí. Lo entiendo también, ¿eh? Se non poñen o choro no micro non escoitamos o que lle están dicindo. É unha entrevista. Si non me poñen non me escoito o que lle están falando. El otro, non sei lo que le están preguntando. Sí. Hola, buenas tardes. Muchas gracias, te voy a hacer manager casi. Sabes más tú que yo. Pues encantado de poder estar aquí con vosotros y hacéis un magnífico trabajo y creo que es necesario. Cada uno hace su trabajo bien, yo creo que es importante. Y vosotros, el montaje que tenéis aquí, estoy encantado, ¿no? Ya tuve la oportunidad hace un par de años de estar en otro Rally Mix, en el de Cuntis, aquí ahora en el de la Sidra. Yo creo que hacéis una excelente trabajo, como decís vosotros, y manda carallo, además, porque tener casi 100 participantes, 100 pilotos aquí con diferentes coches, tanto con los car cross, etcétera, es realmente para sacar el sombrero, ¿no? Para todos, os lo digo. Bah, es increíble lo de Galicia en cada carrera, en cada momento, aunque los hagáis de semana en semana, la gente viene, ¿no? He encontrado muchísima gente en los tramos, me he encontrado muchísima gente en el parque de asistencia, tanto conocidos como no tan conocidos, ¿no? Y la verdad es que la semana pasada estuvisteis en Orense, que además ganó Pardo, desde aquí mis felicitaciones, en su primera victoria además, ¿no? Que también va tan perseguida cada victoria y llevamos unos campeonatos que todo va todo tan ajustado que cualquier cosa influye, ¿no? Y creo que es importante de valorar el esfuerzo que hacen todos los participantes, todos los competidores que están aquí hoy, desde hace 2 o 3 días ya trabajando sin perder todo el tiempo posible, invirtiendo todos sus esfuerzos, porque además veo que los patrocinios continúan, pero son cada vez más ajustados, ¿no? En este deporte ahora mismo, y creo que lo necesitamos como el agua, porque realmente tenemos una afición, hay una contrapartida para todos los sponsors que invierten en sus pilotos, y creo que se tendría que haber una continuidad mucho más grande. Bueno, pues mira, la verdad estoy un poquito tranquilo en todo. Creo que llevo 33 años compitiendo en carreras de automovilismo. He hecho un poco tal como has dicho tú, ¿no? Puedo dar gracias, soy un privilegiado, he estado en el Mundial de Rallys 4 años, he estado en el Mundial de Rallycross 3 años, he estado en 9 Dakars, he corrido el Campeonato de España, sobre todo de tierra, tengo 4 campeonatos, tengo 5 subcampeonatos, no es que falte nada, falta un poquito más de salud, ¿no? Un poco, porque todas muevo solamente los brazos, tengo del pecho para arriba, entonces tengo los dedos, que se lo estoy enseñando aquí tus compañeros, cómo se me tuercen para... Sí. Tengo los 3 dedos de la mano derecha, se me tuercen para el lado derecho de los mandos, tengo las articulaciones un poco doloridas, varias operaciones en las manos. También tengo que empezar a pensar un poquito en mí, ¿no? Y entonces ahora lo que hago es intentar de empujar, pues, a esta gente, sobre todo que ha tenido algún accidente en carrera, más que en la calle o en lo que sea, ¿no? Entonces tenemos 3 o 4 ejemplos como Tatay, como Mar Roma, como Tinín Iglesias, como Ramos, que les estoy intentando de ayudar un poquito para ver dónde quieren ir, ¿no? Y facilitarles un poco el trabajo, ¿no? No, ni me gano la vida en esto, ni nada, pero es, a mí nadie me lo hizo y creo que es muy importante de todo lo que me ha costado llegar hasta aquí, intentarlo de que haya un legado detrás, ¿no? Y creo que en España lo tenemos y tenemos las suficientes ganas y el patrocinio que tiene que llegar para toda esta gente, ¿no? ¿Cómo has visto a Tinín Iglesias, Albert? Bien, estábamos hablando esta mañana, nos ha faltado un poco más de concretar, pero yo creo que él tiene muchas ganas de volver, la unidad ya se está medio preparando, él está también hablando con Italia para ver si se adapta, de qué manera se adapta, yo también estoy entre medio, pero él ya sabe que me tiene para lo que quiera, entonces las ganas existen. Y creo que mentalmente ahora ya empieza a tener un poquito más calidad de vida, aún va remolcando un poco algunas cosas y le cuesta un poco más para arrancar, pero yo creo que tiene un buen entorno y eso es muy efectivo. Al final, pues haces como psicólogo. Prácticamente, bueno, terapéutico de aquella manera, pero dando ejemplo, es que viene a ser una terapia psicológica. Bueno, yo creo es que ojalá, es eso. Ojalá me lo hubieran hecho a mí, claro, en cualquier caso, ¿no? Entonces yo creo que poderlo compartir toda esa información que me ha costado tantos años, o sea, para tener la licencia, que estuve 2 años y pico, porque ahora se habla mucho del deporte de inclusión y tal. Hostia, yo en el 89 gané la Copa Peugeot, ¿me entendéis? El primer año que me dieron la lección, para mí fue una lección de vida de poder ganar ese campeonato y arrancar, ¿no? Y continuar, ¿no? De allí a poder ganar, pues, un campeonato de España de grupo N en tierra, de dos ruedas motrices, etcétera, en circuitos. Creo que la evolución de los mandos ha ido según he ido, tanto como piloto como persona, de ir subiendo, pero sobre todo en cada especialidad buscar de qué manera podría, con las extremidades inferiores llegar a luchar contra los normales, que digo yo, ¿no? Pero que con todas las extremidades, ¿no? Yo creo que nunca se llegará a lo mejor a ese nivel de igualdad, pero a veces cuando ellos bajan un poco el ritmo, tú le das más, ¿no? Entonces ahí es donde ganamos también, Claro. ¿no? Un poquito. Un nombre propio, Albert, Diego Vallejo. Muchas gracias. Uy, Diego... ¿Qué pensaste? Que te ibas a Sí, que me escapar iba, tan rápido, ¿no? A ver, No. Diego forma parte de mi historia, ¿no? Yo creo que hemos vivido muchísimos historia junto, tanto en el Mundial, porque creo que hemos hecho dos mundiales juntos, dos nacionales completos, compartimos el campeonato de dos ruedas motrices, además un subcampeonato de dos ruedas motrices en tierra y sexto absoluto, que eso es muy fuerte, ¿sabes? O sea, que dices, sí, hemos hecho subcampeones, el año que hicimos subcampeones hicimos sextos absolutos, que yo creo que fue una invitación a todos los patrocinios, sobre todo era en Abarth, que ya que iba. acabaron de creer en mí y pasamos entonces al Super 2000, no era el coche ideal para tierra, pero con que yo, ya sabéis que a mí me gusta que me pasen lista, me voy al Mundial, ¿no? Entonces yo quería ir al Mundial, pues te quedas con el Super 2000, ¿sabes? No es el adecuado para correr en el Nacional, pero también hicimos un subcampeonato y al siguiente hicimos quedamos campeones, ¿no? Yo ¿Cómo surge esa simbiosis, Albert Diego? Bueno, en el 2001 Abarth, contactamos con Abarth, yo quería ir a hacer el Mundial, entonces también entramos con Sergio y con Diego y hacíamos el equipo de España de Abarth, éramos los dos, ¿no? Su equipo y el mío, ¿no? Y que de hecho al final íbamos con su equipo, ¿vale? Menos del primer año, ¿no? El siguiente año yo estuve con Pep Bassas, ellos se quedaron en el Nacional, yo continué haciendo el Mundial y de allí pues he ido creciendo, ¿no? He estado 16 años como piloto de Abarth, ¿no? Yo creo que también eso me ha ayudado muchísimo porque allí formaba parte del mobiliario casi, ¿no? Entonces era como, ellos me decían que era como un mito, ¿no? De tener a alguien como yo allí y tal, y yo pues encantado de la vida de poder respirar, de poder evolucionar ese estilo, por ejemplo, que al principio costó mucho, hasta el tercer año casi no tuvo esos frutos, la gente, los pilotos me decían, hostia, te bajas de un aparato para luego subirte en un dos ruedas motrices, digo, me da igual, si lo importante es estar con un fabricante, trabajar, ¿qué te dan? El tipo de coche que te dan es aprovecharlo al máximo para ir lo más arriba posible. Y si puedes ganar, ganar. Den lo que te den. No, yo no creo que fuera a bajar total. A continuación volví a tener el Super 2000, me estuve otro año, un año y medio en el Mundial, yo creo que también eso... Podemos decir que Albert Llovera ha tenido suerte o la ha buscado. Bueno, la ha buscado, eso está clarísimo. No, me lo he trabajado de arriba, nadie me ha regalado nada, al contrario, ¿eh? Y ni yo mismo me hubiera pensado cuando me quedé en esta posición de silla de ruedas, de que yo me pensaba que iba a vivir de mis piernas, y mis piernas dejaron de funcionar, de poder llegar hasta donde he llegado, ¿no? Creo que tengo que dar gracias, no Por la lucha que he hecho, pero gracias a todo mi entorno, ¿no? Que siempre me han apoyado todos, desde la afición, desde el patrocinio, desde los marshals, todos. Yo creo que al final era como una sorpresa de que alguien con movilidad reducida estuviera haciendo esas cosas, joder, y encima el tío, el puto cojo va a toda hostia, ¿no? Entonces... Pero es que a nosotros también, a mí lo que me llamaba mucho la atención, pues es ese gran cambio, ¿no? Estamos hablando de rallies de asfalto, de correr a nivel mundial y meterte de repente en desiertos de arena, ¿sabes? Bueno, eso fue en los Juegos Olímpicos de Londres del 2012, me llamó Nasser, habíamos estado haciendo el mundial el año antes, el Super 2000, me dijo, Albert, tío, estoy aquí, ¿sabes dónde estoy? Le dije, claro, estás en los Juegos Olímpicos, porque él y yo éramos los únicos que hemos sido olímpicos, ¿no? Y entonces él lo chuleaba mucho con Loeb, con Sainz, que no sé qué, ¿sabes? Siempre decía, sí, sois campeones del mundo, pero aquí los únicos olímpicos somos el Albert, tío, ¿sabes? Y me dijo, oye, estoy aquí con tu hija, tío, ¿es tu hija? Y yo, sí, hostia, el tío aún flipo más. Y dije, pues mira, justamente en 3 días con que ella compite en los 100 metros voy a estar también aquí en los juegos y tal. Y allí es donde surgió lo de, Albert, tienes que hacer el Dakar y hostia. ¿Has conocido a Baumel? Sí, Baumel, además le estoy haciendo seguimiento, porque estuve en Montpellier hace 2 semanas estuve en Grecia, la semana antes estuve en Montpellier. De hecho, la silla que lleva se le he proporcionado yo hace ya 2 meses, que es una silla mía, mientras le hacen las prótesis, mientras va evolucionando. Él tiene muchas ganas de tirar, le digo que no corra del todo para llegar a este Dakar, pero claro, ya sabemos, ¿no?, que si dejas de hacer un Dakar a lo mejor pierdes un poco la comba para llegar, y es lo que le preocupa. Digo, yo lo que más me preocupa es que se te haga bien el callo en el muñón para que no te entre arena adentro, ¿sabes? Bajar en arena, en la duna, para ir a empujar o palar, porque es lo que le va a tener que tocar, ¿sabes? A veces quieres correr un poco más y luego tu cuerpo no lo admite del todo, ¿no? Pero bueno, el tío es un tío muy fuerte, está entrenando a tope, está recuperando a tope y también va a ser otro ejemplo, ya lo veréis. ¿Qué tal? ¿Cómo te encuentras? ¿Llegaste ayer? Llegué ayer, pues mira... ¿Cómo te han acogido aquí una vez más en Galicia? Te explico, pues empecé viajando el domingo y me fui a Madrid, domingo por la tarde, cogí, me fui a Madrid, trabajé para Ford Trucks el lunes y martes porque hicimos la presentación de los nuevos camiones del F Line y del F Max. Ahí va mi pregunta. Sí. Claro. Luego me subí el martes por la tarde noche, llegué a mi casa a Andorra a la 1:30 o las 2 de la madrugada, trabajé el miércoles y el jueves por la mañana en mi ortopedia, el jueves por la tarde cogí y me fui hasta Bilbao, el viernes por la mañana trabajé en Sunrise Medical, estamos diseñando una horquilla nueva en las sillas, en las de RGK, en las nuevas sillas que estamos llevando, tanto como la mía como la suya, como las de las personas más activas. Y cuando terminé de trabajar, que era la 1:00, 1:30, cogí y me vine para aquí. Aquí estoy. Mañana cuando termine de aquí me voy con Perfecto. Estaremos en Yacar trabajando, aunque sea domingo, y viajaré toda la noche para poder trabajar lunes en la ortopedia, aunque sea por la tarde, miércoles y hasta el miércoles, y el jueves ya decidiremos a ver qué hago, ¿no? Estoy un poco que no paro, porque esta semana ya voy a llevar pues como unos 3.700 kilómetros. Hay que cambiar un poco la actitud, ¿eh? Sí, igual me tendría que comprar un helicóptero, pero ahí no llego ya. El próximo año, igual. Bueno, no me sirve, ya voy bien. La verdad es que se me ocurren 50.000 preguntas, pero ya para ir cerrando. Sí. Sentimientos que te fuiste encontrando a pie de tramo, que fuiste viviendo en esta cuarta edición del Rally Mix de la Sidra. Me he encontrado con muchísimos aficionados, totalmente muy correctos todos, ni me han agobiado de nada, estoy encantado. He hecho 300 fotos, creo que me traigo a Tatay aquí también para que también lo vea, qué es lo que hay que hacer, qué es lo que hay que ser, los valores, compartir los valores, no porque corras en coche y seas un privilegiado, tienes que ser un tío chulangas ni todo eso, totalmente el contrario, ¿no? Yo creo que tenemos esa gran suerte y poderlo compartirlo es lo mejor. Ahí pues lo tenéis. Vamos a pasarle al testigo a Carlos. Hablábamos con Albert y ahora vamos a hablar con Carlos. Carlos, muy buenas. Muy buenas. Bueno, Alacuás. Sí, bueno, ahora ya no vivo allí. Ya, pero bendito sitio, ¿no? Sí, la verdad es Muchos que sentimientos para ti encontrados ahí. Sí, muchos con, bueno, una vida nueva. Gracias a Albert también, que me ha abierto este nuevo mundo y bueno, disfrutando a tope de las carreras, que al final es lo que nos gusta, y dando gas. Bueno, coméntanos un poquito cómo comienza pues tu ansia de las carreras, ese hormiguillo, desde muy chiquito. Sí, desde apenas 3 años ya estaba encima de una moto y bueno, pues a partir de ahí empecé a crecer, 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 Campeonato de España, europeo, subcampeón del mundo junior, campeón de la Red Bull Rookies Cup, ya di el salto al Mundial de Moto 3, 3 años en el Mundial de Moto 3, europeo Moto 2 y hasta que tuve el accidente y ahora pues a esto de los rallies. Hay que verlo, es impresionante el veros el rostro, el entrevistarlos, el poder hablar con vosotros y desplegar pues esa actitud, es lo que yo estoy diciendo yo al ver, ¿no? Sí, la verdad es que Albert es el claro ejemplo de que el que la sigue la consigue y hoy nos hemos quemado un poco en los tramos, pero sí, la verdad es que bueno, ha hecho una trayectoria increíble, sabemos todos lo que cuesta conseguir patrocinadores, lo que cuesta competir y la verdad es que lo ha hecho de 10, así que voy a intentar copiar al máximo y aprender todo lo que pueda de él para ir escalando y conseguir rehacer lo que era mi carrera deportiva, pero ahora en los rallies y en lo que vaya saliendo. Es que eso, ahí va un poquito mi pregunta y tampoco me quería extender mucho, sí, externamente, pero porque ahora ya llevamos pues como unas 8 horas de emisión de radio para arriba y para abajo, ya, bueno, entre unas y otras, pero ¿dónde podemos decir que Carlos Tatay pues quiere alcanzar una meta ahora mismo? Bueno, ahora mismo o a largo plazo, pero que tenga claro que quiere llegar hasta allí. Motos y estos son tramos y coches, o sea que tengo que aprender muchísimas cosas. Como sueño, Mundial de Rallies, obviamente, y Dakar son los dos puntos que yo creo que la vida me irá poniendo en mi camino y en lo que más me guste, y intentaremos afrontarlo de la mejor manera, disfrutando paso a paso, trabajando mucho, porque hay que trabajar mucho para poder conseguirlo, y a ver dónde conseguimos llegar. Bendito Albert, ¿no? La verdad es que es un tío que con él no te aburres. No, eso desde luego que no. La verdad es que sí, me ha abierto los ojos más que a un nuevo mundo, a una nueva vida, completamente distinta, y la manera que tiene de afrontar todo y de no ver los problemas, sino directamente ver la solución, es algo que me está ayudando mucho en muchas situaciones que de inicio te encuentras con muchos golpes, que muchas veces te crees que son situaciones fáciles, pero que de repente se te cierra la puerta y dices no, no, no lo acabo de entender, y Albert todo esto lo tiene muy claro, sabe cómo cerrar una puerta y abrir una ventana, y creo que esto me está ayudando mucho en mi vida en general, mi vida personal, y también en el mundo de los rallies, de los coches, así que intentaremos aprender al máximo y a ver si dentro de poco, ojalá el año que viene, estamos aquí con cualquier coche, con el Dakar o con lo que sea. O sea que de pasarte lo que te pasó con 2 ruedas, ahora vino Albert y de repente quieres un objetivo o una meta con 4. Así es. Bueno, Carlos Tatay, Albert Llovera, no robo más tiempo, nos vemos ya aquí para poder disfrutar. La verdad es que para mí pues es muy especial, no os vais a marchar sin antes firmarme la camiseta, eso por supuesto, y a todos y cada uno pues, de los que veis aquí, de los que trabajan de la Escudería Sampaio, por esta cuarta edición del Rally Mix de la Sidra, están muy orgullosos. Ya el día de la presentación, yo la hice la semana pasada, lo dejaron caer, que tenían a gente con repercusión mundial, para poder hacer llegar aquí pues, vuestro ámbito de superación. Y la verdad es que no tengo palabras. Es impresionante ya solo con veros la actitud que tenéis. Y quizás es eso, porque todos y cada uno de los miembros de la escudería Cuntis Vila Termal me lo dicen, Mister Actitud, a ti te bautizaron con ese nombre, es así. Entonces, muchísimas gracias por estar aquí y si algún apunte más nos queréis hacer llegar. Nada, hay que, bueno, esperar. Yo espero personalmente a Albert, no sé, porque yo creo que si lo caliento también, de estar el año que viene aquí disfrutando de un rally con un Dakar. Yo creo que eso para mí sería un sueño, poder compartir un rally con Albert, que sé que ya está en otras cosas, pero creo que si lo pico un poco puede caer. Ah, pero has dicho que mañana tienes que trabajar. ¿No estarás empezando ya a trabajar en el volante el año que viene mañana con Perfecto o qué? Sí, estamos trabajando en algunas cosillas, inventos, y que creo que si los inventos se hacen bien, como ya sabéis que él trabaja perfectamente con todo su equipo, intentaremos ya homologar cosas para más adelante que ya tengan una posibilidad todas las personas que quieran con movilidad reducida, que tengan una opción más, ¿sabes? De tener algún aparatillo para poder acceder adentro, para poderlo conducir, etcétera, etcétera. A mí a lo largo, bueno, non estoy licenciado ni mucho menos, pero sí me gusta el mundo de la retransmisión y me he dado con personas con movilidad reducida, con muchas en disciplina de montaña y balindín, bueno, muchísima gente, y la verdad es que me llena de orgullo y satisfacción poder compartir estos momentos con vosotros. Muchísimas gracias por estar aquí en Galicia, bienvenidos, y aquí siempre seréis bienvenidos en esta humilde comunidad. Muchísimas gracias a vosotros. Muchísimas gracias a todos, de verdad. Bueno, Mato, pois penso... Correcto, pois vamos alá. Correcto, a verdade é.